Moi ben. Agora estamos na zona de profesores, na zona de despachos, onde eu lles comentaba aos alumnos que os profesores prestan atención cando eles teñen necesidade de resolver algunha dúbida, pois terán que acercarse aos despachos nos horarios de titorías asignados para que ser recibidos e para, por tanto, formular as cuestións que estimen oportunas. Ben, pois, curiosamente agora me acaban de enviar un email preguntándome as posibilidades para acceder a esta titulación, o grado en Dirección e Xestión Pública. O que lle penso responder ao remitente é que se pode acceder dende as modalidades de bacharelato e tamén se pode acceder dende a FP. Si se fai dende determinados ciclos de FP que se poden consultar esta información con máis detalle na nosa web, pois nalgúns casos eso supón unha validación dun número determinado de créditos que depende de cada ciclo superior que se curse. Cando o alumno ven a esta facultade a cursar o grado en Dirección e Xestión Pública, con que se atopa? Pois se atopa con unha titulación polivalente que lle vai a permitir traballar en diversos ámbitos, casi todos eles relacionados coa administración pública, pero non exclusivamente. Isto obedece a un feito que todos podemos constatar no día a día. Calquera organización privada tamén mantén, na maioría dos casos, varía, pero mantén estreitas relacións cos organismos públicos. Pensemos en ir máis lonxe nunha fundación, nunha cooperativa, nunha ONG. Bueno, pois ese tipo de organizacións que non son estrictamente falando organización pública, tamén son un nicho, un lugar no que se poden atopar saídas profesionais. Este é un grado concebido, o seu plano de estudios concebido dun xeito multidisciplinar. As materias van dende a ciencia política, a ciencia da administración, economía, dereito, socioloxía e outras máis, non? Pero a idea, como digo, é que ofrecer unha panorámica multidisciplinar e proporcionar ao mesmo tempo unha formación polivalente. Nos tratamos, ademais de que a formación do noso alumnado se vexa complementada, por exemplo, con prácticas. Hai para iso previsto no plano de estudios 12 créditos ECTS de prácticas preprofesionais. Prácticas preprofesionais que non convén confundir coa experiencia profesional, porque a este grado chegan alumnos procedentes da administración, das distintas administracións, dos concellos, das deputacións, da Xunta de Galicia, funcionarios mesmos da Administración Central do Estado, que queren mellorar, queren ascender, promocionar nos seus respectivos postos de traballo e veñen aquí na procura de formación engadida. A experiencia que eles aportan, a experiencia que eles teñan desenvolvido ao longo da súa vida laboral, pois nós já podemos considerar conforme a uns baremos. Eso supón en que se traduce na validación, no recoñecemento dunha serie de créditos. A calidade é un elemento clave en todas as situacións, en esta non podía ser menos. Para mellorar a calidade, eu creo que hai dous aspectos a considerar agora así a bote pronto. Por un lado, o número de alumnos. Podemos ver en algunha das tomas anteriores, das intervencións anteriores, podemos ver que os nosos grupos reducidos rondan en torno aos 8, 10, depende, a dúcia probablemente en algúns casos de alumnos, pero a calidade pasa por aí, pasa por un número obviamente reducido. Tamén, para mellorar a calidade, puxemos en marcha un plan de acción tutorial. En que consiste este plan de acción tutorial? Consiste en que o alumno en todo momento vai a ter a un profesor, se lle asigna un profesor dende o primeiro día que chega a esta facultade, se lle asigna un profesor que vai a servir de guía para orientalo en diversos ámbitos. Nunha dúbida acerca de como estudiar, pois o remitirá ao servicio correspondente da Universidade de Vigo. Algún tipo de problema que é vital, o remitirá ao servicio psicopedagóxico, etc. Orientación académica, pero sempre vai a ter alguén que o acompañe, porque en ocasións nos atopamos con alumnos que teñen unha certa sensación de soedade, de desamparo, porque o cambio, obviamente, respecto
dos estudios de secundaria é notable, e polo tanto creemos que esta é unha iniciativa a considerar, non? Por suposto tamén entendemos que a formación do noso alumnado debe pasar pola realización de estadías no estranxeiro, e para iso hai en marcha unha serie de programas do que todos seguramente coñecerán, é o Erasmus. Efectivamente temos convenios Erasmus con universidades italianas, con universidades alemanas, con universidades polacas, con universidades francesas, para que o alumno poida ver como se fan prácticamente o mesmo que se fai aquí no seu ámbito no seu ámbito académico, para ver que é o que se fai noutras universidades. Obviamente, ao mesmo tempo, se coñecen outras culturas, se coñece a lingua, se pode mellorar, se pode perfeccionar, se é o caso. En canto a outro aspecto que a mí me gustaría destacar é o relativo á posibilidade de realizar matrículas parciais. En ocasións tamén nos atopamos con un perfil de alumno que quere traballar, que quere seguir realizando aquela actividade que viña facendo antes, que pode ser mesmo unha actividade deportiva, unha actividade de voluntariado, é dicir, que non quere adicar a totalidade do tempo do seu día, do día a día, non a quere adicar ao estudio. Bueno, pois para iso hai unha fórmula que é a fórmula de matrícula parcial que se pode empregar xa dentro do primeiro curso, que permite matricularse do número de créditos que se estime máis convinte para as necesidades e as circunstancias de cada un. En xeral, o grado en Dirección e Xestión Pública está estruturado en 4 anos, unha duración de 4 anos, compónse de 240 créditos ECTS. Dispoñemos nestes momentos de 40 prazas, o cal nos permite manter unha calidade no estudio, e impártese como na Facultade de Ciencias Sociais e da Comunicación no campus da Xunqueira en Pontevedra. Este era todo o que tiña para contarvos. Se queredes información adicional, podedes atopala na página web da Universidade de Vigo, ou tamén estamos nas redes sociais, Twenty, Facebook e Twitter. Moitas gracias pola vosa atención.